e agora traennos desde Noia ata os estudios da Radio Galega unha demostración de como se pode falar da emigración nas aulas. Non só se trata de falar, ademais. Desde un centro de ensino como que hoxe nos visita, tamén se pode axudar a escribir a historia dos galegos e galegas que cruzaron fronteiras. Desviado na cantigas de namorar. Mariela Dosil é xefa de estudos, Suso Montero é profesor e coordenador dun proxecto do que vos imos falar dentro do Instituto do Ensino Secundario Campo de San Alberto de Noia. Moi bons días aos dous. Hola, bons días. Empecemos explicando que o voso alumnado non son persoas adolescentes, senón persoas adultas. Bueno, efectivamente, o noso alumnado é alumnado adulto. Nos, no Instituto Campo de San Alberto, temos os 3 niveis educativos de ensinanzas para persoas adultas: a ensinanza básica inicial ou alfabetización, a ensinanza básica de nivel 2, que ven a ser equivalente á educación primaria para adultos, e a educación secundaria para adultos. E hai xente de que idades, Mariela? Hai xente desde os 50 anos hasta os 92. O alumno máis maior dos que acuden ao centro todos os días ten 92 anos. E por que van estas persoas ao voso centro? Por que deciden matricularse? Por que creen que lles vai aportar algo independentemente dos anos que teñan? Eu creo que ao principio chegan un pouco uns atraídos polos outros, polas experiencias que os seus amigos e compañeiros veñen e lle contan, e logo enganchanse. Gustalle moito vir á escuela, aprender. Ademais, nos facemos moitas actividades con eles. Os están aquí para ser entrevistados, pero en breve iremos con eles a unha visita á illa de San Simón. Suponlle unha ruptura na súa cotidianidade, no seu día a día, e, por suposto, eu penso que aprende moito. E hoxe de visita á Radio Galega, grazas tamén ao esforzo loxístico e persoal dos seus profesores, que como se non tivesen traballo abondo, deciden tamén meterse a facer proxectos internacionais. E aquí chega a cousa mundial que a nos interesa tanto, proxectos europeos, que xa levades facendo varios anos. Por que, Suso? Por que paga a pena meterse en máis leas? Levamos 10 anos facendo proxectos europeos, nun intento de darlle un enfoque distinto ao ensino para adultos, de facelo diferente e non un calco do ensino ordinario. E aí aterrizamos neste mundo maravilloso que é colaborar con países, con outros países, e traballar conxuntamente sobre uns temas comuns. Pensamos que é moi importante para este tipo de alumnado e para todos encontrar actividades novas, distintas e motivadoras, e é moi importante aprender todos os días algo. Entón, cando colaboras con outros países, ves outras realidades tamén, e sempre tomas nota do que fan en outros sitios. Mais ou menos esas son as ideas polas que nos embarcamos nesta viaxe a Ítaca que empezou hai tempo e que continuamos. Sí. Porque unha viaxe a Ítaca, como a vida, este proxecto que nos veñen hoxe presentar, o proxecto Erasmus Plus Faros Estacións Viaxe a Ítaca, no que desde o IES Campo de San Alberto de Noia colaboran con outra xente de Croacia, de Eslovenia, de Grecia, de Portugal. Agora nos contarán en que consistiu, pero que saibades xa que veñen avalados polo primeiro premio Miguel Hernández do Ministerio de Educación no ano pasado, un premio que recoñece experiencias de aprendizaxe ao longo da vida como esta. E un proxecto, e isto polo que a nós máis nos interesa, que ten que ver coas migracións. E por qué? A nós parecenos evidente, pero por qué? Leendo un libro de Kapuscinski, Viaxes con Heródoto, atopara unha cita na que Kapuscinski contaba a súa experiencia da primeira vez que cruzou a fronteira en Polonia. E esa cita valeunos como espoleta para botar adiante o proxecto, de maneira que se nos ocorreu que sería bo facer un proxecto, facer un documental sobre a emigración en Galicia, donde todo o alumnado tuvera que decir, polo menos en algún momento da súa intervención, cando crucei a fronteira ou a primeira vez que crucei a fronteira. E dai logo fomos dándolle forma a todo o proxecto.
Un documental, un libro coas experiencias persoais das persoas que participan nese documental, un dicionario para sobrevivir no estranxeiro, unha guía pedagóxica sobre cine e emigración, todo iso nunha ligazón que vos deixamos aí en redes sociais, supuxo este proxecto que partía ademais da experiencia persoal, porque neste país sabemos que case todas as persoas, case todas as familias teñen experiencia persoal da emigración, que entre o vosso alumnado hai moitísimas persoas que cruzaron fronteiras. Dentro o noso alumnado, eu diría que o 90% foron emigrantes. A onde? Pois mira, principalmente a países de Centro Europa, a Suiza, a Francia, a Alemania, e sobre todo a Suiza e a Alemania. E despois algúns emigraron dentro do propio país. E tamén, como non, o mar, porque nós consideramos que a migración ao mar é tamén unha emigración e en Galicia tócanos moi de cheo. Entonces todos eles ou emigraron ou tuveron un fillo, un pai, unha nai, un irmán ou un coñecido que tuvo que ver que a emigración. O que igual aprenderon nesta experiencia é, por unha banda, o moito que saben, o valiosísima que é a súa experiencia, e tamén como pode ser compartila, contala, sentirse escoitado, sentirse respeitado, sentirse importante. Hai que ter en conta que moitos dos nosos alumnado pois tuvo moi pouca escola. Eles mesmo os contan, foron 1 ano a escola ou 2 anos a escola, e entonces isto para eles é unha oportunidade de sentirse valorados. E, claro, foméntase a súa seguridade, a súa autoestima. Cando empezamos cos proxectos, Suso lembrará que casi ninguén quería poñerse diante dunha cámara, diante dun micrófono. Claro, porque aquí a cuestión era moi ambiciosa. Sin embargo, ahora, pues, están como deseando, sabes? Pues lle gusta compartir, lle gusta chegar a todo o mundo. Esta experiencia non só foi unha experiencia de aprendizaxe, catártica e mesmo terapéutica para as persoas participantes, tamén é unha chega de todas estas persoas e do voso centro a historia das migracións no noso país, un tema importantísimo no mundo contemporáneo e un tema imprescindible para entender Galicia, desde logo. Neste documental, en este libro, nesta historia interminable, temos historias da emigración de antes, historias da emigración de persoas que veñen de outros lugares, e esa historia interminable que continúa da última xeración de galegos e galegas que continúa marchando, Mariela. Que continúan marchando, sí. Bueno, eu, desde o punto de vista personal, debo decir que a miña vida é emigración. E que ten unha historia migratoria familiar, sí. Mariela, contánola. A ver, mira, miña nai eran 11 irmáns, 11 fillos, e todos emigraron, todos e cada un deles emigraron, moitos non retornaron, moitos morreron lonxe da casa. E no lado, na banda de meu pai, solo unha dos 5 irmáns non emigrou e estaba casada con un mariñeiro. Entonces eu nací na emigración, eu nací en Venezuela e bueno, a miña vida foi un ir e vir, ir de Venezuela a Galicia, volver a marchar para Venezuela, volver a chegar a Galicia, e agora pois ainda sigo ligada á emigración porque hai 5 anos que a miña filla está traballando en Irlanda. Entonces, arepas en Dublín. Arepas en Dublín, sí. Que cousas de tantas idas e voltas das nosas familias. Das nosas vidas, sí. E hai unha cousa que che contaba a túa nai e que ti contas na historia interminable. Sí. E túa nai que contaba de cando viu Caracas por primeira vez? Bueno, miña nai o que contou xa foi cando chegou a cuberta do barco, que o contou no libro, que lle impresionou a cantidad de luces que veu. Claro, Caracas construyese sobre un cerro, entonces ao lonxe as luces das viviendas iban como escalando, e ela decía, é como se estuvera e fora a andar polo ceo. E bueno, despois a partir de aí extrañáballe absolutamente todo. Chegou a aquela casa, había ducha que ela nunca a vira, había unha cama para ela sola, e había a xente andaba calzada. Bueno, foi unha experiencia. Ela conta historias, ou contaba historias moi curiosas. Bueno, que a primeira vez que se enfrentou, por exemplo, a unha aspiradora, aquilo foi bárbaro. Entonces foi como un aprendizaxe brutal en pouquísimo tempo. Pero penso que eran persoas con unha valentía e con unhas ganas de aprender, que nada lle metía medo. Penso que neso estaban moito máis preparados que esta nosa xeración, que estamos moito máis protegidos. E esas historias non se perderon, porque están aquí recollidas, e iso é importante. Sin embargo, é curioso que eu debo decir que cando eu contei a historia de meus avós e de miña nai, os meus primos chamaronme moito sorprendidos e non a coñecían. Eu penso que tamén non en todas as familias será moi proclive a contar isto, sabes? Porque
implicaba recoñecer que viñas un entorno moi pobre, moi pero vimos moi casi todo neste país un entorno moi pobre, claro, non? Pero hai xente que lle costa contalo. E entonces eu penso que tamén é moi importante isto que estamos facendo para que chegue a xente nova, para que sepan de onde veñen, de onde parten. Temos que falar disto, Suso. Sí, mira, decías que eso quedaba recollido nos libros, sí, efectivamente, queda as historias no documental e no libro da Historia Interminable, pero tamén aí na guía pedagóxica o que quixemos foi recoller a memoria visual de cada quen. Todos os alumnos trouxeron fotos da súa época de migrante. Pasas follas no libro, verás que hai fotos moi significativas, non? Como por exemplo o barco Juan de Garay que salía do Porto de Vigo e da Coruña, donde penso que todos nas nosas familias tuvemos alguén que foi aí embarcado. Ti tamén? Na miña familia sí, tamén teño un tío precisamente que traballou no Juan de Garay e que estuvo emigrado en Buenos Aires moito tempo. Nós, como a vos, tamén estamos convencidas de que estas historias teñen que ser contadas e escoitadas. Parece vos que escoitamos unhas cantas historias do vos alumnado? Sí, perfectamente. Estupendo. Josefa Núñez García, de Noia. O meu home era emigrante. Andaba nos barcos e era emigrante. E un día chamoume se quería ir a Argentina. E fomos un collo o barco a Coruña e botei 18 días navegando, que xa pensei que quedaba no medio do camiño, que había moito temporal, moito. Bueno, pero despois ele a min deixoume en Rosario e ele saleu co barco para traballar, para descargar en o millo e deso, e veume buscar un tío que tiña ele na Argentina e fun para a casa dele, para Chivilcoy. A súa abuela e 3 tíos alá fixeron unha fábrica de coiros, eles vendían os coiros e botaron a vida aí e morreron aí todos. Ahora ten unha tía solo. Marchámonos para o campo a matarnos conexos, a andar en cabalo, que estuve en 3 días ou 4, que tiñan tanto ancho os cabalos que eu nunca vía dentro. Empecé ali a matarnos conexos, empecé a axudar a matar un carneiro e todo para a brasa. Pero despois fomos, encontramos un pucho no camiño e dixen eu, este pucho agora que lle vas a facer? Este pucho vou no levar e vou dar a unha vaca que pareu e morreulle e vámolle poñer ese. Bueno, e cando veu ele a España pónseme, sabes canto pesaba o pucho que levei para ali? 500 kilos. E eu, pois non tuvo mal ningún. Carmela Roermo, do lugar de Sobreviñas, na parroquia de Argalo, en Noia. A miña experiencia foi en Mozambique. O meu home marchara, era mariñeiro tamén, e iba a Mozambique. Non iba no barco, iba en avión, porque estaban os barcos a flota toda lá e mandaban a xente en avión para lá e volvían os relevos logo todo. E xa levaba lá 10 anos, que foi o tempo que botamos casados. Foi en setiembre, con idea de volver en febreiro. En outubro morreu xa, o día 4 de outubro tuvo un accidente, intoxicouse con produto de máquinas, foi a menos e morreu. Eu falei con el no lunes, que acaba de traballar neso, e no viernes xa veu a noticia de que morrera nun hospital en Maputo. Ao principio por carta solo, depois tiñamos teléfono e chamábame por unha emisora que había que decir cambio e eso. El decía, eu decíalle así os palabriñas e acabouse. Pero bueno, polo menos sabías que ver que estaba ben. E o último día que falei con el, estaban en terra e falei desde terra. Pero claro, falamos moi pouquiño porque dis que estaban todos á cola para falar. E dixo, xa falamos viernes. E o viernes foi cando chegou a noticia que xa non. Era jefe de máquinas dun pesquero que se chamaba Amasúa Cuarto. E bueno, traballaban ao langostino, andaban á pesca do langostino. Todos de Noia, non eran todos, pero casi, pero a maioría xa vivían deso.
xa desde chaval, el fora desde chaval. Morreu con 35 anos, pero fora desde os 15, o mar. 50 días, se non o chamaban antes, na casa, e 5 meses alá. E despois, se ao mellor alá estaba para vir e enfermaba outro, e lle jardaba a plaza, pois botaba outros 40 días alá. E se chegaba a casa e había que facer outro que deixara no sitio, se enfermaba ou calquera cousa, tiña que ir antes de tempo xa. O meu fillo tiña 9 anos e a miña filla 3 cando morreu. Entón, ele escribíalle ao meu fillo, que son as únicas cartas que temos, porque eu máis enlardéramos as cartas. No último verán que veu de vacacións, tantas cartas tiñamos xuntas dunha máis da outro, e dou-nos por ardelas, menos as fotos e as postales, as cartas ardémolas. Pero o meu fillo, que tiña unhas cartas que ele lle escribía, lle contaba o que vía, os peixes, como era, bueno, como un rapaz de 9 anos que era. Ese é o único que ten as cartas de seu pai. Ou era así, agora é millón, agora con os aparatos que hai a falar, e si por estos por móvil e eso, eu creo que é mellor. Antes era moi... Porque as cartas sinta que escribir eso xa hasta dentro de 40 días non che chegaba. Que xa traía outros que viñan e ti mandabas as túas. Foi moi duro para todos. Os rapaces quedaron tamén moi pequenos. Non me podo queixar, porque el tiñan moi bo seguro e todo. E entonces por cartos nós nunca non é que tiñamos moitos, pero para vivir chegounos sempre. Pero claro, tuvemos a desgracia moi grande esa. Manuel Suárez Prado, de Frades. Emigré a Alemania en 1970. Llegué allí en marzo, había mucha nieve, todos los días en nevar, y me dijo un señor que tenía 2 metros: ¿cómo te llamas, Manuel? Bueno, ya vemos que venís de España. Nos fuimos a buscar al tren y nos llevaron a una residencia. Allí estuvimos. Al otro día vino un señor y me dice: hay que empezar a trabajar. Bueno, pues allá vamos, a eso venimos. Yo siempre viví en Hamburgo. No tenía otra más que aprender a hablar alemán. Pero como las máquinas son internacionales, la mecánica es internacional, y tuve la gran suerte que me cogieron de mecánico. Yo no sabía más nada que decir capot, porque lo de capot lo sabía de oír en La Coruña los turistas que venían al taller, capot, que estaba roto. Y yo me decía el alemán, capot. Bueno, pues esta palabra ya la sé, que significa roto, es lo único que yo sabía. Y luego tuve que ir a aprender un poquito alemán para defenderme. Empecé en una escuela por la noche, aquella era muy difícil, porque hacía mucho frío. Porque son los 46 años que tengo yo trabajando de migración en Alemania. Estuve en Der Spiegel Verlag. Der Spiegel es una agencia de noticias, como se le da esto. Allí trabajé, fui muy bien recibido. Las costumbres de Galicia son diferentes de Alemania. Yo me crié allí, marché con 20 años y todo me recibieron los alemanes, te digo. El ingeniero, el jefe, me decía: Manuel, tu padre está en España, pero aquí estoy yo. Lo traje a Galicia de vacaciones, nunca pagaba, yo. Era lo que tenía la migración, era a levantar la tierra. Todo lo ahorrado y voy a comprar el pisito y una pesa. Pero claro, después llegó eso, las niñas, al llevarlas al colegio, aquí, allí. Hicimos el centro gallego, pues ya la cosa iba mejor. Y estuvimos allá, tuvimos equipos de fútbol, tuvimos de baile, tuvimos de todo. Yo estuve con lo poco que sea en la directiva, tirando de la cuerda como los demás, y lo llevamos arriba. Entre todos, que éramos 11 en la directiva, 12, pues tiramos del barco, como dice el otro, como todos. Nosotros no estamos definitivos en España. Yo soy un vaivén, voy y vengo. Mi residencia actual aún es en Alemania, pero vivo en Noya, me apunté a la escuela para el tiempo libre tener un poco de experiencia. Una trabaja en un hotel y otra es maestra de jardín de niños, y así va la vida. Los dos tienen casa propia, no hicieron como el padre, que el padre todo el marco se lo trajo a Galicia
Y aquí hicimos los marcos. Ahí ahora dicen, no, los euros se quedan en Alemania. La generación nueva piensa mejor que la antigua. Saturnino Castro Rivadulla, de Santiso. Eu fui a presentarme en migración e conseguir un contrato para traballar en Alemania. A la fun e la cheguei, do 64. O que lle pasa a todo Dios, quería comer algo, e aquí non se comía, sabes? Sempre hai parientes que estaban por lá, e creo que mellor que non é vivise en calquera sitio. Eu non sei se cobraba cada semana e non chegaba as 500 pesetas. Non había futuro, que non había ni salida, que non había nada que rascar aquí. Levamos un cartel, como se foron becerros para o matadeiro. Ti crees que despois ali temos todos moito medo. E cando foi o conto de esperar na estación, veu un camión a buscar as maletas de todos, e tiña que ir un, e ninguén quixo ir, e tocoulle a par. A pena é que quería falar con ele, e que lle digo, entende? O chofer, se ele non sabe español, eu sei alemán, que lle digo? Fun ali a por Marcos, e depois algún alemán por ali viña a mirar a ver que cobraras, porque cobraba máis que eles, non facían hora extra, eu facía todas, todo o que pudese. Demostrei que valía, entendes? Aqueles dous de que fomos para a mesma empresa, na Coruña, que irían ir de albañiles, estuveron de peóns alá todo o tempo, non sei? Porque non hai medo a falar e non se defende un. Non sei que palabra dixen ali no supermercado, non sei, era unha tienda, non sei que palabra dixen, non a dixen ben, ela botouse a rir, non sabes? Entón dixo eu, kannst du mir Deutsch lernen? Und nachher ist auch lachen. Él le dice a la señora, apréndeme el alemán, y luego yo también me reiré. Eu para aprender alemán non fui á escola, non sabes? Eu preguntáballe, por exemplo, tiña un libriño que nos deran xa na estación cando chegamos, ou aquí, non se foi aquí na Coruña. Iba mirando o libro, pero no libro non se pode pronunciar as cousas. Entón, ali na obra preguntáballe, por exemplo, un encargado dos albañiles, preguntaba, como pronunciades isto? Entre idas e venidas, 49 meses. Eu viña todos os anos á casa. O malo foi que no penúltimo ano, así, xa os fillos escapaban de min. Saturnino, Manuel, Carmela e Josefa, 4 dos alumnos e alumnas das ensinanzas para persoas adultas do IES Campo de San Alberto de Noia. Falaron eles 4, e máis os seus profes, pero viñeron moitos máis visitarnos. Xa deixaremos na rede fotografías desa visita que nos fixeron a Radio Galega e tamén, por suposto, as ligazóns para que poidades ver o seu documental Cruzar a Fronteira e o resto de materiais que elaboraron neste proxecto Faros e Estacións Viaxe a Ítaca, un proxecto no que colaboraron con outros países europeos e que é unha demostración máis de que en calquera lugar deste país hai moitísimas historias migratorias que é preciso, que é necesario que se conten. Prestounos moitísimo escoitalas esta mañá en Un País Mundial.